Sí, sí. Vale. Pois non sei que pasa, non sei se me escoitades agora. Tiña aí agora sí, vale, sí. Era un programa de sempre, o programa que xestiona o micro estaba aí pelexado co Streamlabs, así que, bueno, por sorte solucionamos. Pois moi boa tarde, Pablo, boa tarde, Taco, Pefi, benvidos unha vez máis. Aquí estamos unha tarde máis todos reunidos por aí, Pefi, boa tarde, tamén anda por aí Pablo. Bueno, moi ben, fenomenal, perfecto. Pois, como sempre, empezamos repasando cambia do Celta polo Depor de Xasís escoitamos. Vale. A mellor é eso, pode ser que ese é un problema deste tipo. Quizáis funciona. Ou pola do Breogán. Pola do Breo. Cambiamos pola do Breogán, así funciona mellor, seguro. Repasamos clasificación, como facemos sempre antes de empezar. Así que aí temos a clasificación despois das 12 primeiras xornadas disputadas. Está así. Non me saques o tema Breo que choro. O sea, imagíname que estamos aí o Breo e o Obradoiro, pois, mal. Pelexando aí por sobrevivir. Na clasificación da nosa liga, tamén por sobrevivir, non? Se non vai ben destacado, Ampefi, líder con 796 puntos, segundo Pablo, 676, temos a Dani de terceiro, 556, Taco, 234 puntos, Sorse 217, Celta 107, Como Mola 96, Iago Gordillo 90. Eses son os 8 primeiros. Noveno é Adranciño con 71, décimo Pusquis con 65. E despois temos máis xogadores ata os 18 en total que teñen algún punto. Así que eso é o que temos. Seguimos a empezar xa, que así que con este tema do micro pois nos demoramos un pouquiño. Así que, como sempre, link por se alguén quere entrar con o directo, compartimos aí e imos co mapa de hoxe. Imos a GeoGuessr, compartir o mapa o de hoxe. Vale, e o mapa de hoxe, como anunciei por aí en Twitter, é o mapa de Fontán, porque onte, 17 de abril, era o aniversario de Domingo Fontán, que foi un matemático, xeógrafo moi importante, que foi capaz de facer un mapa de Galiza de maneira científica no século XIX, principios do XIX, levou 17 anos facelo. E creo que unha canle como esta que fala tanto de mapas de Galiza, pois falar de Fontán casi é como unha especie de obriga, non? E por tanto, imos facer un mapa biográfico. Imos empezar con este mapa de Fontán. Entón, advertencia, como é un mapa biográfico, pode haber lugares fora de Galiza. É dicir, o mapa ten ubicacións relacionadas coa vida, co traballo de Domingo Fontán, do autor dese mapa de Galiza, da Carta Xeométrica de Galicia. E entón, xa digo, poden ser ubicacións dentro de Galiza, pero tamén poden ser fora. Aviso para que ninguén se despiste. Poden ser fora de Galiza. A diferencia dos mapas que xogamos habitualmente, que sempre son circunscritos ao noso territorio. Pero neste caso poden ser de fora. E cando digo fora, pois pode ser fora de Galicia, fora de España, en calquera lugar do mundo. E ese vai ser o mapa co que arranquemos, como sempre. Así que comparto aquí o enlace de hoxe, aí tedes o código, pero o enlace máis cómodo. FC4L vai ser o código de hoxe. Vale, entrou o Taco por aí. Ampefi, vale, moi ben. Así que xa digo, é un mapa dedicado a esta persoa que foi tan importante, tan relevante, e que eu, como teño publicado tamén aí nas redes, creo que pasa moi desapercibido un aniversario de alguén que fixo ese gran logro, que Galicia contase con un mapa, que foi moi útil despois para moitas cousas, principalmente para facer as liñas de tren, por exemplo. O deseño das vías férreas que se fixo despois aproveitou o mapa de Fontán. E parece increíble que fose capaz de facer un mapa tan exacto, tan preciso nesa altura. Bueno, temos a Pablo, Ampefi, Taco, non sei se hai alguén máis de momento no directo, senón empezamos a cos que somos e imos e arrancamos. Pois arrancamos con este mapa. 5 lugares relacionados coa vida de Fontán. Se coñecedes a vida de Fontán, evidentemente vai ser máis fácil.
Aí temos un lugar no que quizáis estivo Fontán facendo ese traballo. Vou poñer algo de música en baixiño, pois non molesta. O traballo que fixo Fontán case daría para facer o de toda Galiza, porque realmente pateou toda Galiza inteira. Pero non facemos todas as ubicacións, senón lugares nos que temos constancia de que el estivo. Imaginamos que estivo prácticamente en todas as partes de Galiza para facer ese mapa, pero lugares nos que sí que temos esa coñecemento de que ele estivo aí facendo ese labor que lle levou, como dicía antes, levoulle 17 anos da súa vida. E este é o primeiro sitio que aparece neste mapa. É un mapa que evidentemente ten menos ubicacións que outros, porque aquí sí que hai que ser moi preciso, tens que ler a biografía, ir atopando os lugares, en fin. É un tipo de mapa moi diferente aos que temos horas. A ver se vos aproximades. Estábamos en Quiroga. Era Quiroga. Aquí en Quiroga el fixo unha parte da triangulación, porque facía un método utilizando os triángulos, supoño que os triángulos rectángulos, eu tampouco son entendido neste tema, pero imagínome que como triángulo rectángulo podemos averiguar os lados, coñecendo dous lados, podemos averiguar outros, descubrir outro, pois era o sistema que tiña el para ir facendo pouco a pouco o mapa. Deixo de levar os centros de Quiroga. E a Ampefe marchou máis, apartouse aí, foi un pouco máis caro ao sur. Era Quiroga. Estiven aí mirando, pois que en Quiroga foi o lugar que ele utilizou para rematar aquí a parte oriental da provincia de Lugo, Ourense. Así que temos aí a Pablo en cabeza, con case o 5K, Ampefe e Taco. Moi ben. E Ampefe que dormiu nas berzas, ou aí despistado. Vale, segundo sitio, segundo lugar que ten relación coa vida de Domingo Fontán. A los héroes del batallón literario. Domingo Fontán formou parte dese batallón literario. Por eso a razón de que aparece neste mapa dedicado a él. Aquí quizás pola placa únicamente non se identifica ben, pero bueno, a zona, a área onde está situada, pues seguro que sí. Pois imos ver a ver se adiviñades que sitio é este. En que sitio está colocada esta placa tan decorada. Recordando eses batallón literario desa primeiro cuarto do século XIX. Onde acaban as manifas, exactamente, ese é o sitio. Aí, de feito, ben aí sinalado, non? Os heróis do batallón literario. Pois el naceu no 1788, por tanto, coincidiulle na guerra contra o francés, o sea, a guerra da independencia, afectoulle de cheo. E esa placa está aí na Praza de Quintana, como ben marcastes todos aí. Como estades todos no 5K, supoño, non? 5K, claro, pois os puntos, pois as distancias sen das de antes. Terceiro lugar. A ver, este quizáis un pouco máis complicado. Bueno, o anterior, sen dúbida. A ver ollo con este. Realmente ten que ver con estas casas que se ve aí ao fondo. Creo que é esta casa que se ve aí. Sí. Foi a imaxe máis próxima que puiden conseguir deste lugar.
Se vos interesa máis información sobre Domingo Fontán, saibades que existe a Fundación Domingo Fontán. O que pasa que, bueno, que os textos que escriben non respetan a toponimia galega, que é algo que me parece un pouco sorprendente. É unha fundación que está en Madrid, non está en Galicia. Creo que os descendentes de Domingo Fontán son os que a levan. É verdade que ten moita información, pero con ese problema, digamos. Pois, chegaste, vos era en Cambre. Isto é o Pazo de Sigrás. O Pazo de Sigrás que se ve aquí. Aí foi onde ele comezou o traballo de triangulación do mapa de Galicia. Así que, bueno, están aí molestando, encorgándonos, en fin. Que maneira de perder o tempo aquí nunha canle que non lle importa a ninguén en Twitch. Pazo de Sigrás, como decía, foi aquí, era a casa dun amigo, dun conde, e aí foi onde ele comezou o traballo de triangulación dese mapa. Así que ese pazo foi importante para ele, foi o punto de partida. Creo que tamén na Guerra de Independencia ese pazo foi ocupado polos generais franceses. Era onde estaban eles instalados. Moi ben, Ampefi aquí en cabeza, quedou máis cerca, Taco, Pablo. O igualado nesta. Así que imos coa penúltima ubicación deste mapa de Fontán. Aquí hai unha imaxe fixa, non permite moverse, pero bueno, ou sei, sí que se pode mover neste sitio. Vou entrar no... Estou aquí arreglando unha cousa, eliminando tamén ese... Bueno, pensar que marcades aí. Aí no último instante. Ben, atopaste, supoño que era o Panteón de Galegos Ilustres, que onde están os restos de Fontán, igual que están os restos de Rosalía, de Castelao, de Brañas. Outro día que foi aí a ceremonia de investidura, non sei se tamén valería para recordar e denunciar o mal estado no que está o Panteón de Galegos Ilustres. É dicir, un lugar tan emblemático, tan importante como o Panteón, onde están soterradas as figuras máis importantes da nosa historia, da nosa ciencia, da nosa cultura, que teña goteiras, que teña o aspecto que podemos ver, a mí parece casi unha especie como de metáfora de moitas cousas deste país, non? Ampefi sigue en cabeza, e ainda que Pablo aquí foi quen marcou máis cerca, non? Pablo, e Taco terceiro. E imos coa última. Así que xa sabedes, no Panteón tamén podes atopar aí a tumba de Fontán. E agora buscamos aquí un sitio onde viviu Fontán de algún tempo. Viviu en varios sitios ao longo da súa vida, e un dos lugares nos que viviu durante unha época, anos 40, 1840, por aí creo, foi nesta rúa. Non sei o sitio exacto, o sitio preciso, pero sí que foi nesta rúa. E a ver se sabedes onde estamos. E se marcades aí no mapa. E así imos concluir a primeira partida desta xornada, a xornada 13, que empezamos falando de Fontán. Iremos vendo de que cosas van aparecendo ao longo do directo de hoxe. Como sempre, o segundo mapa vai no elixir a persoa que gañe neste. E despois collemos a roda dos
dos mapas, a roda dos mapas, que cada vez está sendo un poquinho máis grande a roda a medida que imos metendo máis. Ben, era, sí, a rúa da Cibechería. Foi Ampefia o que se aproximou máis á Cibechería. Nesta rúa viviu Fontán. Viviu en máis sitios de Santiago, pero el foi alumno, foi estudante da Universidade de Santiago, tamén foi profesor no Instituto San Clemente, así que a súa vida tamén está moi ligada á cidade de Santiago de Compostela, que era a cidade universitaria que había naquel tempo. Claro, hoxe en día, cando pensamos en universidade, pensamos en máis lugares, pero daquela universidade únicamente había en Compostela. Moi ben, temos aí a puntuación final. Ampefi gañou esta partida, por tanto, sumamos os 20 puntos, son 816. Pablo 10 puntos, 686. E Taco 5 puntos, 239 puntos. Esas son as puntuacións 20, 10, 5 desta partida. E Ampefi non pon nada, pero claro, imagínome Ampefi cal vai ser a súa petición. Sería unha sorpresa que dixera xa sabes de Ampefi, xa sabemos o que significa. Xa levamos suficientes jornadas como para saber a que se refire Ampefi. Vale, pois entón cambiamos de mapa e imos o de toda Galiza, que é o noso mapa predilecto. É o mapa que imos xogar de todos os xeitos tamén no Battle Royale, así que xa o xogamos antes. Comparto de antes o enlace, pois alguén máis quere entrar. Ataco tamén xa vai pillando tamén aí que xa sabemos a que se refire Ampefi. Vale, pois toda Galiza. Ahora sí, o de Fontán tamén foi toda Galiza, así que pasamos do autor do mapa de toda Galiza ao mapa toda Galiza máis moderno. Se vivira Fontán, que pensaría disto, non? Se pudera ver o que nos dedicamos agora, ter un mapa tan preciso, ir camiño por camiño. Vale, pois a ver que sitios hai. Curiosidade. E estamos intrigados. A ver que lugares aparecen. Pois unha rotonda, Unhas rotondas tamén hai tantas que cada vez hai máis. Cada vez hai máis rotondas, así que aparece de principio unha rotonda tamén é bastante típico. Unha rotonda sen moita sinalización, ademais, tamén bastante típico. Moita nube, creo que Pablo xa estará pensando que pode ser Lugo. Moi nubrado. E a ver onde isto. Se hai alguén aí no chat que se anima a xogar, que saiba que non hai que registrarse, que é gratis, que non hai que pedir nada, nin facer nada. Simplemente facer clic nese enlace que comparto eu aí no chat, vai vos pedir un nick, metedes o nick e a xogar. Non fai falta pagar nada. A conta de GeoGuessr non é necesario ter conta de GeoGuessr. Así que quen queira xogar pode xogar sin problema. E se estades en YouTube o mesmo, tanto en YouTube como en Twitch. Apurando aí ata o último segundo, que rotonda isto, Friol. Bueno, era Lugo, pois mira, o de Lugo, ao final sí, atopastes a rotonda por aí, vale, moi ben. Friol, interior da provincia de Lugo. Bueno, moi ben. Pablo en cabeza, despois Ampefi, Taco, bueno, os tres, claro, ben xuntiños tamén aí. Marcastes moi cerca. Sabes que nevo Cepillo Friol? Non me digas. A ver si se adiviño. Hai que facer un mapa de CPIs que leva Pablo Rodríguez Vila. Está tendo sorte, a ver se vai así a liña e acaban saindo máis sitios así. Bueno, pero agora xa... Bueno, todo Galiza, non? O mapa todo Galiza. Pois perfectamente pode ser isto. E aquí podemos apreciar que o coche de Google pasa por os sitios tamén máis estreitos, non únicamente polas estradas principais, senón por calquera lugar. Por eso a cobertura galega é tan ampla. E por eso este mapa ten tantas ubicacións.
E a ver se atopades por aquí onde nos podemos mover. Eu... Veso moita viña. Hai unhas parras por aquí, así que é unha zona de viñedos. Montañas por aí, non moi altas, pero algo así. Bueno, a ver onde. A ver onde estamos. Alaxe. Moi boas, Vainilla, que tal? Que tal, Vainilla? Aquí andamos. Se queres xogar, xa sabes como é. Que ti xa eres dos que xa participaron. Pois era moi ao sur, non? Era moi ao sur. Esas viñas, a mí, sabes, me levaban que tiña que ser por a zona sur de Pontevedra. Estábamos Carboal, por aquí, isto... pasando Porriño, entre Porriño e Tui. Dase moi mal, pero tanto te, Vainilla, que máis dá? Aquí, no caso de probar, se saímos do outro lado, pois outro lado. Non ten importancia. Pontellas, Porriño. Era Pontellas. Era en Pontellas, en Porriño. Moi ben. Ampéfico foi o que máis cerca quedou. Pablo segundo, Taco de terceiro. Vale. Así que Friol e agora Porriño. Bueno, agora é unha urbana dentro dunha cidade. Cidade ou vila. Exactamente, falla caso e Taco. Ti ven que cantos máis mellor. Por suposto, canto máis mellor, un pouquinho máis entretido. É máis entretido. E aquí, como non é clase, non poñemos nota por poñerse máis lonxe, máis... Só sumamos os puntos da liga, pero os demais, cada un que marque onde sabe, onde poida. Se xogara eu, tampouco ia marcar mellor que a vos, Eso te deu claro. Nin idea, non sei onde é isto. Habría que buscar aí unhas pistas, pero así de entrada, non sei, non coñezo. Eu diría que cidade das 7 cidades non é, porque non me parece así tan grande, pero vilas, como tamén temos unha chea delas, deste tamaño, pois calquera delas. Isto parece a Praza de Abastos, non o mercado, está. Aí eu tengo un mercado algo grande, así que, bueno. Hai letreiros por aí, seguro que atopastes algunhas pistas para saber onde estamos, en que sitio de Galiza estamos neste momento. Carballo, Concello de Carballo. Mira, claro, é unha vila importante, unha vila grande, galega. Fostes por aí, Concello de Carballo, algún fonse un poquinho máis afastado. Atopastes por aí, non chegastes a porta do mercado, pero sí que por aí cerca, non? A rúa Gran Vía. Pablo en cabeza, Taco, Ampefi, foi Ampefi, quedaches aí fora, máis lonxe. Taco e Pablo. Nesta foi Taco primeiro, Pablo segundo, Ampefi. Ampefi aí fora, vedes? Ampefi tamén a veces tamén falla, Ampefi tamén é humano, Non pensemos que non é humano, tamén ten os seus erros. Poucos, pero ten. Cuarta ubicación. Eu atopei un mural que saiu noutro directo, anda. Sí, porque pode ser porque está cerca do Concello, quizás. Creo que sairá o Concello de Carballo. E agora nesta, a ver, isto é unha pista de terra. Pensei que eran de verdade, Pensei que eran os cordeiros de verdade, pero non creo que fosen de verdade metidos aí, non? Mira, hai un tangran aquí, Que cousas galegas máis raras. Hai un tangran dun gato, nunha parede dunha casa. E aí Taco, eu pensei Carballo porque había pancartas do BNG. Tamén é un filtro, non? Si había... Ollo que as pancartas esas cando pongo o nome do Concello tamén son moi útiles. De como as teñen postas que non as quitan nunca, poden pasar meses e a veces siguen colocadas, que tamén é algo que debería ser delito, deixar pancartas electorais tanto tempo. Pero estou aquí fascinado con esta casa. Coa casa do gato do Tangran e cos cordeiriños que ten por aquí ao redor. E o ano da casa, 1996. Aí está a roupa aí colgada. E non teño nin idea onde pode ser. A ver onde é. Onde pode ser isto? Ostras. Bueno, tiña pinta de Oriente de Lugo, pero... Pedrafita. Bueno, unha casa aquí
que non pon nin o nome, nesta aldea pequeniña, cerca do Cebreiro, Pedrafita, onde comeza o río Navia, cerca deste lugar. Curioso sitio, non? Un sitio moi casi no límite da provincia de Lugo con León. Pablo encabeza, Taco, Ampefi, quédanos un sitio de toda Galiza. Aquí parece que hai letreiros, así que letreiros, a parada do autobús, letreiros vandalizados. Letreiros vandalizados para poñelo máis difícil, para que non se poida xogar a Llogués con tranquilidade. Taberna do Stop. Non se comeron moito a cabeza aquí para poñer o nome o sitio, O Stop. Hai un Stop. Cantas tabernas Stop haberá en Galicia? E pon Caldas. Así que estamos aquí nun triángulo de varios, 3 topónimos. Con esos 3 topónimos hai que remar. Caldas e Cuntis. Claro, porque aquí pon Cuntis e aí sí, imagino que pon aí algo, pero bueno, aquí tamén temos estos de plan de deputación, estas cosas que son gastan a veces máis cartos nisto que na propia obra. Moi boas, Ludete. Hoy coñezo unha que se chama Fernández, nunca me atreví a preguntar. Sí, casi a veces prefires manterte na ignorancia, como decía outro, non? Antes que desvelar as razóns das cousas, mellor non saber nada. Bueno, Ampefi conseguiu aí o sitio, atopou a tasca do Stop. Viña aí sinalada a tasca do Stop neste cruce. Ampefi daslle aí 3 topónimos e faiche un mapa. De todas maneiras, ainda así, Pablo primeiro, Taco segundo, Ampefi terceiro. Imos sumar os puntos para Pablo, son 20 puntos para él, 706 puntos para Pablo, Taco 10 puntos, 249, e Ampefi 5 puntos, 821. Así son os puntos agora mesmo. Vale, pois imos coa roda. Imos coa roda porque imos xogar xa a partida de no panning, zooming, moving, a partida da foto fixa. Podemos chamarlle tamén así. A da foto. Cambio a configuración, cambio agora o mapa, ahora doulle a roda. Estou simplemente cambiando aquí, aproveito xa cambio isto. Vale, imos co spinner, que tedes aí, estades vendo o spinner dos mapas, sabedes que aí hai unha chea de mapas e máis que iremos metendo ata que rebente esa roda, non entren máis, non sei cal é o límite desta roda. Ainda lle escribín antes aí un correo que leva estas cousas, esta aplicación, para ver se somos capaces de facer unha cousa que nos veña ben a nós. Damos a roda a ver que mapa toca para esa partida de non moverse. Pode ser un complicado, que o fai máis complicado aínda, é bastante difícil. Praias galegas. Bueno, adiviñar praias galegas por unha foto. Creo que xa xogamos unha vez deste modo, creo. Así que imos como de praias galegas. Non está mal. Podía ser peor. Vamos ver. Praias galegas. Aquí temos un montón delas. Entón é un mapa bastante completo. O cal non quere dicir que non se poda repetir. Seguramente pode repetirse algunha. Vexo que Vanilla entrou, alegro-me moito que entrara. Ludete, se queres entrar, se tes tempo, se tes ánimo, aquí é para probar e xogar, cantos máis entretido, máis divertido é. E como é gratis, pois mira, non hai ni que pensalo. Vale, ben, pois eso, neste caso, como é a partida das complicadas, que é simplemente foto e non se pode mover, pois xa sabedes, dobre puntuación en lugar de 20-40, e así sucesivamente. Popular Record, supoño que será Ludete, que o iOS a veces asudica nomes así aleatorios. Se é Ludetea, pois fenomenal. Supoño que sí, porque senón non creo que entrase outra persoa. Alegro-me moito de que se anime, se é ela. Dámoslle, a ver que praias galegas son estas. Moi ben, pois entón aí, xa temos fichada. Ludetea. Moi ben, benvida.
Vale, aquí, como digo, foto na que non se pode mover e a ver se pola forma da praia a orientación tamén pode axudar, que a veces nestas imaxes, pois, bueno, neste caso pode ser unha boa imaxe, unha boa orientación, o compás que tedes aí na parte de arriba, que marca noroeste, entre norte e noroeste, pero quizáis polo aspecto da praia, polas pedras, bueno, polas pistas que pode dar unha imaxe fixa, parada, non? Despois a intentar descartar as que non poden ser. A lanzada non parece. E aí tratar despois de afinar, porque aquí sí que tamén sucede que moita xente pensa igual. Como vedes, aí a sombra, esta foi unha foto tomada non por un coche de Google, senón por unha persoa equipada co mesmo que leva o coche, con esa cámara 360 que ten, e camiñando, pois facendo as imaxes, pois vai facendo esta ruta. Así que non debe ser unha estrada das máis fáciles de camiñar. Ben, estábamos aquí na Costa da Morte, entre o Cabo Vilán, cemiterio, Praia do 13, que está ao lado do cemiterio dos ingleses, que é ese famoso lugar onde houve aquel naufraxio, creo que no 1880, un barco inglés que se chamaba Serpent. Aí houve unha traxedia moi grande, naufragou aí nesas augas e morreron pois moitos soldados da Mariña Británica, xa digo, no 1880, 81. E esa Praia de 13, isto é unha zona de Galicia espectacular. Xa tiña pinta a praia. Ampefi foi o que máis aproximou, de que quedastes un pouco lonxe, pero, bueno, fostes pola case maioría polo norte. Notase que non coñecedes moito esta pista, esta zona de Arouca, Melle, por aquí. Se non a coñecedes, eu aconsello vos algunha vez pasar por aí, que é un sitio bonito para facer fotos tamén. Vale, seguinte praia. A ver se a seguinte é unha praia parecida. Non parece. Unha praia completamente diferente. Unha praia completamente diferente, pero con unhas boas vistas e pistas. As dúas cousas, vistas e pistas. Neste mapa, os que son de praia teñen vantaxe. Os que son así máis aficionados a que cando chega o calor coller a toalla e tirar para as praias. Ludetea se marcou. Ludetea que ten clarísimo en que praia estamos agora mesmo, que vistas estamos aquí gozando desde este lugar. Unha praia completamente diferente da anterior, porque está urbanizada. Esta sí que é de bañarse, a outra non sei se tanto. Di aí Ludetea. Non teño claro, pero algo hai que marcar, exactamente, algo hai que marcar. Ainda que sexa por sorte. Eu tamén digo que este xogo tamén ten esa parte de que aprende un. Se un sitio o identificas, pois fenomenal. Que non identificas, pois ostras, mira, había este sitio. Ata que creo que valen para promover os lugares de Galicia casi a nivel turístico. Nadie decía en plan de broma que o Campeji de pedir unha subvención ou algo. Pedirlle subvención. Porque estás promovendo tamén os sitios. O que se vía ao fondo eran as cíes. Entón estamos na praia de Patos. Aquí, Nigrán, praia de Patos. A praia urbanizada, e a vista que se vía ao fondo tan chula, pois eran as illas Cíes. Moi ben, así que beso por aquí a Ampefi, que coñece ben a zona, pero incluso aquí, quen foi que se aproximou máis? Taco, aproximouse moitísimo o lugar da foto. Ampefi, Taco, Pablo, Vainilla e Ludetea. Ves todo mal, por onde marcaches? A ver, onde foi? Onde foi Ludetea? Fuches máis ao norte, non? Pensaches que era máis ao norte, tiraches por a túa terra. Dixeches, isto ten pinta de, non? Claro, Viveiro, claro. Fora da Mariña tamén hai sitios, non está únicamente as praias da Mariña. Podía ser Viveiro, que tamén hai praias por aí moi chulas e que aparecen no mapa. Imos ver a terceira, a ver se está cerca de Viveiro ou máis cerca aquí da Ría da Arousa. Tras aquí... Como cambia o xogo cando non se pode mover? É completamente diferente, é como se fose outra historia distinta, non?
porque sin moverse, claro, pois por a liña do, non sei, a liña do... Eu pensei en Covas cando a vin. Sí, a de Covas. A de Covas sempre me falaba un compañero de traballo, cando traballaba no periódico tiña un compañero que era de Ferrol e outro que era de Valdoviño, eran os dous compañeros que eu tiña ali en Ourense, tamén en Ourense, e os dous eran de un de Ferrol e outro de Valdoviño. Sempre estaban falando da praia de Covas, e metíanse sempre, ti vai para a praia de Covas, así como en plan burla. O de Ferrol metíase moito co de Valdoviño, moitísimo, presumindo que Ferrol era un pouco plan Pacile. O de Ferrol dicindo, no, somos Ferrol, somos un imperio al lado voso. Era en plan de cachondeo, realmente era cariñoso. Pois imos ver esta praia, cal é? Mira o nordeste, ten costa por aquí, sabía dicir. Estamos aquí en Louro. Claro, por eso ten terra por o noroeste, por eso tiña esta visión cara ao nordeste. Así que estamos aquí na... Taco foi bastante cerca, Esteiro. Estamos aquí en Muros, tamén unha zona moi chula. Onde marcastes? Algún foi para Corcubión, foches para Corcubión, Vainilla, Ucé, Corcubión, Taco foi o máis próximo, non? Eu curiosidade aquí, Taco foi o que máis cerca, neste caso Ampefe, Vainilla, Pablo. Na clasificación xeral, Taco vai en cabeza, Ampefi segundo, Pablo, Vainilla e Luz de Tea, que neste caso non marcou. Cuarta praia. Vale, aquí non se pode mover, pero parece como unha especie de postal. Parece que a foto está pensada para que se identifique facilmente o sitio. E aí Taco, non sabía se meterme do lado de Porto do Son ou Muros. Non sabía se era máis para claro, para esta banda da ría, non? A ría de Muros e Noia, pola parte de Porto do Son, ou pola do norte que é Muros. É unha ría tamén moi bonita esa, Eu que estou aquí na ría da Arousa, é a ría seguinte. E a de Muros Noia, a veces, cando non ten, anímase a coller o coche e ir Vilagarcía, Rianxo, Noia, depois tirar por aí por Esteiro, por eses sitios, chegar a Muros, incluso pasar. Ainda leva algo de tempo desde Vilagarcía, porque cruzar o Barbanza, ainda que sexa por aí por Taragoña, ainda non se chega tan facilmente a Noia. E esta sí que creo que a coñecedela ben. A min esta recordame a miña familia. Teño familia por aquí. De feito, a miña familia foi a que me ensinou este sitio. Os curmáns que teño neste sitio leváronme precisamente a ese castelo de Santa Cruz. Marcastes aí, estamos en Oleiros, Castelo de Santa Cruz, bastante identificable porque é un peculiar, non? Ten esta ponte e ten aí o castelo. Acórdome cando fun, había aí unha exposición interesante no castelo, porque é unha sala de exposición se sentía, e despois de estar por aquí tomando algo, bueno, un sitio tamén moi bonito, tamén para pasear, unha zona que se o coñecedes, pois parece que sí que o coñecedes, pois tamén o marcastes aí enseguida, cunha foto fixa. Moi ben, Taco en cabeza, Ampefi segundo, Pablo, Vainilla e Luz de Tea. Moi ben, imos coa última praia. Despois deste de Santa Cruz, en Oleiros, a última praia que ten cartel, o que pasa que o cartel non sei se se pode observar, se se pode ver o que di o cartel. E imos ver os 40 puntos, se os leva Taco, que vai en cabeza. Se os leva Taco, pois poríase con 289 puntos. Case xa chegando aos 300. Como xa está chegando o bo tempo, ver as praias xa parece que anima un pouco, non? Xa levamos unha serie de días continuados, consecutivos de sol, tocamos madeira, esperemos que duren un pouco máis, e agora vemos as praias, e xa nos estamos emocionando. Xa estamos pensando que estamos no verán, pero ainda estamos en abril, Eu teño esa sensación, non? Vale, bo tempo, sol, calor, no mediodía moito calor incluso, en Ourense outro día creo que había 33 graus ou máis, sempre aí 32, 33,
que ainda que se Ourense en abril, pois son bastantes graus. Vale, apuraste moito, pensando que podía ser. Que praia é esta? A ver que se acertamos a praia. Praia de Areas, Praia de Areas, Praia dos Mortos. Bueno, o nome non é moi... non anima moito. Praia dos Mortos debe ser esta parte de aquí abaixo, Praia de Areas aquí arriba. Sansenso, Rasó, entre Rasó e Sansenso. Aquí hai moitas praias tamén nesta zona. Estamos aquí nas Rías Baixas, na ría de Pontevedra. Moi ben, pois Taco mantivo aí apretado aí, pero conseguiu levarse a victoria nesta partida, a partida de dobre puntuación. Por tanto, Taco, 40 puntos para él, son 289, moi ben para Taco. Ampefi suma 20, 841. Pablo suma 10, 716. E Vainilla suma 2, Vainilla, que o teño por aquí, teña 2 de antes, 4 puntos, sí, está ben así. Moi ben, pois a partida levou un ataco, xa digo, 279 puntos ten agora mesmo. E imos co seguinte, a seguinte, que temos antes, Taco gañador, Taco primeiro, Ampefi segundo, Pablo terceiro. E imos, continuamos, imos a roda, e imos a ver que toca neste caso, partidas a normal. Son as 9 menos 10 casi, así que imos controlando un pouco o tempo para ese Battle Royale final de xornada, como facemos desde a 8ª xornada que empezamos cos Battle Royale. 8ª, 9ª, creo que 8ª. Vale, escolas galegas. Eu digo que era o día un pouco de Pablo, pero yo pode seguir sendo. Sobre todo se son escolas galegas, xa digo, su título das que leva Pablo, das que controla él. Pero non sei se serán todas así. Ben, escolas galegas. Pois cambiamos de mapa. Tocou esa. É totalmente aleatorio. Aquí, realmente, non hai trampa nin cartón. Escolas galegas. Saltemos por aquí. Escolas galegas. Vale, configuración. Volvemos con movimento, con panorámica e con zoom. Combinamos por se alguén máis se quere xogar. Xa sabedes, escolas galegas. É un mapa bastante grande, porque hai tantas escolas galegas que, bueno, levou tempo facer o mapa. Di Ampefi, xogo esta marcha a ver se me dá tempo de voltar para o Battle. Vale, perfecto. Pois damos esa, Ampefi, para que che dé tempo a xogar esta, sin problema. Damos xogo, empezamos. Escolas, xa digo, escolas nun concepto moi xeral. Escolas, institutos, centros de formación profesional, centros de infantil, de primaria, de secundaria. E aí temos CIF. A ver onde está este CIFP. Portobello. Este sí que é agradecido porque pon o nome. E ademais aquí é fácil atopar algunhas pistas. Había que facer unha partida tamén, quizáis, de menos tempo. Pero bueno, de momento non imos engadirlle máis novidades á liga, que xa bastantes metimos. Pero a mellor unha partida, en lugar de xogar a 80 segundos, xogar a 20 segundos, unha cousa xiza de inmediato, tamén estaba ben. De reflexos. 10 segundos ou 15 para marcar. Marcou aí Ludetea tamén, Taco, entrando nos últimos segundos neste instituto, bueno, centro de formación profesional que está en Ourense. Eu sei que coñecía ben o sitio, porque, bueno, sendo Ourense, como non coñecelo, nesta esquiniña, aí o topastes, o sitio, exacto, aí está, CFP Portobello. Isto é, en Ourense, o barrio das Lagoas. Chámase todo isto, e aquí hai máis centros. O barrio das Lagoas é un barrio residencial que, bueno, de Ourense dos anos 80, 90, aí, 70, 80, 90. Sobre todo dos 80, esta parte de Ourense. Pablo de primeiro, bueno, Pablo Ampefi con 5K os dous, empatados, Ludetea, Vainilla, Taco, nesa orden, nesta primeira escola galega. Cambiamos de escola,
E imos a este sitio que é unha escola de música, como decía eu antes, que podían ser escolas tamén de música. Case todos os centros que aparecen son de primaria ou de secundaria, pero polo medio do mapa tamén aparecen estes. Unha escola de música. Estas escolas tamén teñen esa importancia de levar a formación musical a sitios moi pequenos, que de outro xeito pois non habería maneira de ter esa opción. A imaxe é moi mala calidade, notase que esta é ou é antiga, non sei, porque realmente vese bastante borroso. Escola de música, que teñen aí tamén un logo curioso. Ese logo parece unha especie de trístele ou algo parecido. Pois aquí estaba a escola de música de Oza Cesuras. Está ao lado do colexio, tamén é colexio, é un colexio ao lado e a escola de música. Estamos aquí en Oza Cesuras, Oza dos Ríos, Oza Cesuras porque, como sabedes, foron fusionados os dous concellos e hoxe en día é Oza Cesuras. Pablo Ampefi aí, cabeza con cabeza, siguen con 5K, Vainilla, Ludetea, Taco. A cousa está aí igualadísima. Outra escola. Isto ten pinta clásica, infantil e primaria. Edificio de infantil con edificio de primaria. Sen mirar máis, eu diría que isto é a parte de infantil e aí estará o edificio de primaria. Ten letreiro, escuela, escola, school. E estamos nunha cidade, vila, así que aquí tratase de elegir para onde tiro, para arriba e para baixo. Cartel. E aproveitar o tempo para tratar de chegar á rúa, se é posible, é precisa, ou á zona, o barrio, por lo menos, desta escola. Bueno, estábamos en Ferrol, por lo menos é o que aparecía no cartel. Ampefi marcou aí a rúa Ponzos, colexio público de Ponzos. E tamén marcaste cerca da zona, non? Bastante céntrico dentro do que é Ferrol, dentro dunha cidade que tamén ten unha forma bastante peculiar. Ampefi en cabeza, Pablo aí perdeu ese 17 puntos con respecto a Ampefi, por eso Ampefi vai primeiro, Pablo segundo, Taco, Vainilla e Ludetea. Seguinte escola, penúltima. A ver que escola é esta. Bueno, aí sabemos que IES. Falando de escolas, esquecime de comentar aí que hoxe dedicamos o directo a xornada a Antía Cal, que aparece aí na imaxe que tedes aí abaixo á dereita, pedagoga galega, nacida on 18 de abril de 1923 en Cuba. Naceu na Habana, depois no ano 32 veu para Galiza e fundou no ano 61 a Escola Rosalía de Castro en Vigo, tratando de aplicar as ensinanzas, a metodoloxía didáctica de Pestalozzi e da Escola Nova. A Escola Nova é un movimento de renovación pedagóxica de finais do 19 e principios do 20 que tratou de transformar a escola tradicional por unha escola un pouco máis humana, máis... Ese son que sou por aí, aviso, notificación. Por unha escola máis adaptada tamén ás necesidades das nenas e dos nenos. Así que dedicamos hoxe a Antía Cal o directo. Morreu no ano 22, así que casi chega aos 100 anos. Chegou a vivir 100 anos.
Vale, Instituto Sofía Casanova. Tamén estamos en Ferrol, así que non cambiamos moito de... Pasamos de aquí, saltamos desta rúa á rúa seguinte. Aí está o Sofía Casanova. E agora Pablo recupera vantaxe. Está sendo unha partida emocionante esta, porque recupera, agora ponse en cabeza Pablo, e queda unha. Así que vimos ver na última ubicación a ver que pasa, porque está entretida, sabe? Moi entretido. Lotería a chegarme tanto. A ver esta, para definir a partida de hoxe das escolas. Esta partida, a partida de hoxe. Non digo nada. Impresionante. Eu xa dixen que aquí Jogasser, xa dixemos outro día, debe ter como algún tipo de grabadora, porque creo que escoita as cousas, ten inteligencia artificial ou natural. De todas as escolas vai sair esta. Claro, vexo aquí escola deste lado, CEIP, e aquí que vexo outro. Será... Aquí ven outro. Bueno, seguro que Pablo sabe perfectamente aquí onde estamos. Rúa, ven ese nome da rúa. Bueno, aí Erasmus. Agora sí, aproximarse aquí a este paso de peón, se non fastidiala eso tamén, porque, ollo, que a cousa está tan igualada que equivocarse nun paso de peón ou nun cruce, esa cambia. Foi curioso, si que coincide a escola de Pablo e ademais na última. Aí en Burela. Aí estamos. Colexio Público Vista Alegre. Era o Colexio Público Vista Alegre. E aquí, Galiña Azul de Burela. Esa é a zona que está aí, a zona escolar, non? De Burela. Moi ben. Non lle dices ben o mapa. Claro, hai que... Porque a mellor non se desplegou ben o mapa. Hai que facelo primeiro para despois poder marcar. Son cousas de novatos tamén, un pouco. Aí hai cole institutos. Claro, aí a zona ten varias... Aproveitan a mesma zona para cole, instituto e alguna cousa máis, quizás. Moi ben, Pablo, pois 20 puntos para Pablo. 736. 10 puntos para Ampefio, 851. 5 para Taco, 294. E un punto para Ludetea, que engadimos aquí. Primeiro punto para Ludetea. Un punto para Ludetea, cuarto lugar. Moi ben. Pois fantástico. O Cole Virxe do Carme está na outra punta da vila, do outro lado da vila. Pois susto, non? Están separados uns e queda un pouco afastado, entón. Se había zona, pero a mellor é máis antigo, quizás, non? Esperaríase antes. Vale, vexo tamén que entro por aí Sorse. Imos ao Spinner. A ver que toca esta vez. Como sabedes, non se repiten os mapas, así que en lugar de escolas galegas temos nesta nova partida, están sendo as 9 da noite ou da tarde, xa non sei se dicir tarde ou noite. Vai nos tocar Casas do Concello de Galiza, que xa temos xogado algunhas veces, sobre todo ao principio da liga. Así que Casas do Concello de Galiza. Cambiamos de mapa. O de sempre, esta é a Casas dos Concellos, non? Bueno, nada. Casas do Concello. Nunca me coincide aquí, non sei por qué. Aquí, Casas do Concello, pois non antes. Debí marcar mal. Casas do Concello, vale, moi ben. Poño o enlace aquí, que xa sabedes que o código que aparece aí, FC4L, xa é suficiente. Con entrar xa se diría suficiente para poder xogar. Bueno, son os edificios das Casas do Concello de toda Galiza. Están prácticamente todos os concellos metidos no mapa. A ver que facemos. Que facedes nisto? Vale, concello identificado na porta. A ver onde está.
este concello. Concello que deu bastante que falar nas últimas eleccións municipais, as eleccións locais, por un motivo de pouca... non é para sentirse moi orgullosos, pero non sei que sinten aquí. Se vergoña ou orgullo. Eu tería o claro. Sorse xa marcou rápido. Neste mapa, como decimos, mapa de casas dos concellos galegos. Que o feito de facer o mapa e meter tantos concellos, pois tamén vale como de repaso da arquitectura, como teño comentado unha vez, non? Como hai unha diversidade grande de edificios novos, edificios restaurados, utilizados como concello, edificios a veces moi grandes para concellos pequenos. Bueno, aí resultou curioso facer o mapa. Concello de Avión, estamos na provincia de Ourense, atopastes aí o concello moi próximo. E como sabedes, bueno, nas eleccións municipais é o único concello onde hai un concelleiro de Vox, penso que non me equivoco, así que teñen ese motivo de vergonza para eles. Sorse, Taco, os dous conseguiron 5K, Pablo e Vainilla 4.994 e Vainilla 3.630, porque se foi un poquinho máis cara Leiro, na plena provincia de Ourense, pero non en Avión. Ben, segundo concello, segunda casa do concello, imos ver aí se aparece o nome. Concello, ven aí o letreiro, ven o reloxo arriba, placas solares leva, a casa que está ao lado, non sei se pertence ao concello. E a ver se atopades aquí esta curva que foi a estrada aquí. Pero bueno, non é un concello moi coñecido, claro, un concello pequeno. Había xente que decía outro día polo Twitter, bueno, se eu non coñezo o nome, debe ser a provincia de Ourense. Cando dicía un concello que non coñecía, a mí pasa un pouco coa Coruña. Algúns concellos da Coruña no interior así non os teño tan controlados. E, bueno, en Lugo tamén, pues está máis afastado de Ourense, máis tamén. Pero xogando Jogueseron vai repasando o mapa de concellos galegos. 10 segundos para marcar, xa está marcando aí a xente, Pablo, Sorse xa marcaron. Lúdete aí no último segundo, estábamos en San Amaro, tamén a zona do Ribeiro, concello da provincia de Ourense. San Amaro, moi ben, atopastes a porta do concello, esta curva que se ve aí, a perruquería diante, centro de saúde, obedece un concello pequeno da provincia de Ourense. Algúns aí que vos costou máis atopar o sitio, marcastes máis longe. Sorse en cabeza con 10K, Pablo casi con 10K tamén moi cerquiña, Vainilla, Taco e Ludetea. Seguinte concello, que concello será este? Onde estamos? Aquí ven o señor aí mirando para o coche de Google, preguntándose que rayos é iso. Casa do concello, vale. Aquí se que xa tocamos con un que non ten o nome na porta. Ten as bandeiras de España. En España estamos, que quede claro que estamos en España. Que non haxa dúbidas de que isto estamos en España. Aparcamos como en España, igual. Cada un aparca onde lle parece mellor. E isto que temos aquí, centro de saúde, tamén pequeniño, Esa topades algo por aí de pista, porque esta é máis complicada. Bueno, a mellor o periódico que leva o señor na man, pois pode ser unha boa pista, se se atopa o nome do periódico. E leva aí o móvil, debe levar aí. Como vedes no Google, igual que no Jogueser, pois as caras están sombreadas, como é lógico, para guardar un pouco de privacidade.
nin idea de que concello pode ser. Concello de Beariz. Concello de Beariz. Tamén a provincia de Ourense. Concello de Beariz. Supoño que non sería fácil atopar aquí pistas, Concello de Beariz, porque non hai moitos letreiros. Tampouco un concello moi coñecido. Están saindo concellos da provincia de Ourense, algúns un pouco complicados. Pablo en cabeza, Sorse segundo, Taco, Vainilla e Ludetea. Imos coa cuarta, a cuarta casa. Había un letreiro, había un letreiro por aí. Ui, este concello xa nada que ver despois da festa. Benditas patronais. As festas, menos mal que hai festas, non? Bueno, temos a Rosalía aí na porta. Unha Rosalía na porta. Pon concello, pero non pon de onde. E este edificio que hai aquí parece máis concello este que este de aquí. A mellor é concello antigo, concello vello e este é o novo. Pode ser. Pode ser. Bueno, aquí xa se ve moito máis grande que os que vemos antes. A ver onde estamos. Eu teño a miña sospeita mirando por aí, pero non quero mirar máis, non quero dar máis pistas. Buscade vos as pistas, tirade pola rúa que vos prefirades a buscar ese letreiro que dá a solución. Cangas, sí, por aí, Cangas, sobre esa parte do Morrazo. Era o concello de Cangas, que este edificio que está aquí, concello de Cangas do Morrazo, marcastes por aquí nesta zona, bueno, máis ou menos aí alrededor. Pablo, Sorse, Taco, Vainilla. O concello está aquí no Paseo Marítimo, ao pé do mar. Última casa do concello. Esta. Creo que xirando xa sei onde é. Sí. Aquí temos casa consistorial. Aquí temos ese exemplo dunha casa máis antiga, pode ser un pazo ou algo semellante. Digo tamén polo escudo, que ten un escudo aí, seguramente será de un apelido, reconvertido en concello. Ou quizás o escudo do propio concello. E había un edificio que xa foi concello há moito tempo. Quen sabe? Habría que mirar casa por casa, concello por concello, a historia do edificio. A veces nas páginas web sí que ven esa información. Na página web oficial dos concellos. Estaría ben que houvese un pouco de unificación nas páginas de que datos terían que aparecer nunha página oficial dun concello. Incluso darlle un certo formato semellante. Algúnas páxinas de algúns concellos están un poquinho anticuadas. Ben, digo que a pista era esta de aquí, porque estamos no concello de Pollo, e o que se ve aí era un mosteiro. Digo que coñecía porque eu teño estado aquí algunhas veces consultando nos fondos enormes, fondos que ten este mosteiro de San Xoán de Pollo, que é un mosteiro dos mercedarios, e aí conservan bibliotecas completas de moitas cousas interesantes. Sobre todo de cousas de Ourense, hai moitas cousas interesantes aí. E a casa do concello aquí, concello de Pollo. Así que Pollo, que é un concello tamén que ten moitos núcleos, a casa do concello está aí, un poquinho no alto, non está en Combar, non está en Campelo, nin está aquí na parte máis pegada a Pontevedra, sino que está aí no mosteiro. Moi ben, Sorse quedou aí en cabeza, por non moita diferencia, por arriba de Pablo, Taco, Vainilla e Ludetea. Sumamos os puntos para Sorse, 20 puntos, 237, 10 puntos para Pablo, 746, 5 para Taco, 299, e un punto para Vainilla, 5 puntos Vainilla. Sorse que foi quen gañou nesta partida. E imos coa seguinte, que probablemente a seguinte sexa
Perdón, a última, antes do Battle Royale. Son as 9:10. Sí, creo que vai a ser así. Así que imos coa roda, imos xogar a última partida das normais e despois metemos aí o Battle Royale de sempre. Creo que facemos así. Se nos dá un pouco máis de tempo, metemos outra partida, pero cando acabe esta, decidimos. A ver que sitio. Ou que mapa, mellor dito. Mapa de as 7 cidades galegas ao completo. Pois hai tempo que non xogamos a este. Mapa, ubicacións únicamente nas 7 cidades, dentro das 7 cidades. Vale, moi ben. Pois cambiamos, 7 cidades galegas. Así que aquí sí que nos temos a garantía de que son ubicacións urbanas. Vale. Convido pois a alguén máis que xogar. Que a medida neste directo foise unindo xente, foise unindo Vainilla, Ludetea, Sorse, foron incorporándose a medida que foi avanzando a sesión. Vale. Ben, xa digo, dentro das cidades galegas, das 7 cidades galegas, calquera rúa, calquera sitio pode aparecer. A ver onde estamos, que sitio este. Podemos movervos por onde que irades, a buscar pistas, letreiros. Hai un piorno aquí, un hórreo aquí no medio. E debaixo do hórreo parece que pon algo. E como sempre, tratar de afinar o sitio o máximo posible porque non chega con marca da cidade. Primeiro paso, identificar cidade. Segundo paso, zona. Terceiro paso, rúa. E cuarto paso, sitio exacto. Todo iso en 80 segundos. O mapa da Galiza urbana, de verdad, certamente debería incluir tamén as vilas, non? Se houbera que facer un mapa da Galiza urbana, pois hai que meter máis cousas que as 7 cidades. Pero vale este tamén, como exemplo. Vale, era a Coruña, pero atopar o sitio preciso da Coruña non era tan fácil. Quen foi o que chegou máis? Foi Taco, 5K, Sorse un poquinho menos, Ludetea, tamén en terceiro lugar, Pablo e Vainilla, que se foi máis lonxe. Estábamos nesta parte da Coruña, cerca do Coliseo, o sea, isto é Alfonso Molina, non? Sí. Alfonso Molina, que é a avenida de entrada, non? A principal da Coruña. Milagro, di Ludetea. Milagro, non? Marcantes aí no mapa. Ben, xa a seguinte, pouco a pouco xa vas aí dominando o xogo. En pouco domínase pronto, verdade? Moitas veces estiven ali no hórreo esperando o autobús. Taco identificou o sitio, porque eu trouxe os recordos de esperas, non? De ter que esperar. Moi ben, perfecto. Segundo sitio. En que cidade galega estamos? Que rúa é esta? Este é un mapa que tamén se podría xogar co de non moverse. Cidade e rúa. Aquí hai un colexio tamén. E a buscar por aí o sitio. A ver se atopades o sitio no que estamos. Pasa por aí o coche da Policía Nacional. Porque creo que a policía está por aí cerca. Non quero xirar, non vaya a ser que besamos a policía. Era en Pontevedra.
A mí se me daba a sensación, nada máis empezar, nada máis ver a imaxe, estábamos na rúa Blanco Porto, aquí está o Colexio Calasancio de Pontevedra, máis ou menos no centro, e aquí está a comisaría de policía, creo que está aquí, por esta altura, máis ou menos, este edificio. Estamos cerca do Hospital Provincial de Pontevedra, é dicir, o centro de Pontevedra. Moi ben, bueno, fostes aí, sitio, mira, máis próximo foi, neste caso, Pablo, que quedou aí cerquiña do lugar. Na clasificación da partida encabeza Sorse, seguindo de Taco, Pablo, Ludetea, vainilla un poquinho máis lonxe, pero os 4 primeiros moi igualados, máis de 9.500 puntos, así que a cousa está bastante igualada. A ver este sitio. Por falta de vista non vai ser. Este mapa quizás é dos máis xogables que temos, non? Penso. Porque ao fin e ao cabo nas cidades, pois, máis fácil atopar pistas. E incluso diría que case cada unha das 7 cidades galegas ten unha fisonomía diferente. O cal, ainda que parece que non, en poucas imaxes, un vistazo casi podemos distinguir unhas cidades de outras. A pouco que coñezamos un pouco as nosas 7 principais cidades. Enseguida temos, isto parece Pontevedra, parece Ourense, parece Lugo. Quizás nos fai falta moito mirar para distinguir iso. Neste caso era bastante evidente porque estamos na ponte. Bueno, evidente para o de Ourense é moi evidente, lóxicamente, porque estamos en Ourense, no extremo da ponte Vella. Isto é o barrio da Ponte, precisamente, e aquí está o que sería máis o centro de Ourense. De feito, na ponte ainda lle chaman ir a Ourense, a cruzar a ponte para eles é ir a Ourense, ainda que hoxe en día o concello é o mesmo. De acordo, así que era ese sitio, nesa esquina, antes da Ponte Vella. Penso que fostes moito por Ourense e por outras partes. Sorse en cabeza, Taco, Pablo, Ainilla, Ludetea e Ampefi, que entrou agora, por eso marcou nesta, non marcou nas anteriores. Vamos coa cuarta ubicación en cidade das 7 principais urbes galegas. E agora temos... Sí, temos aquí. Parece que non se veía nada, pero bueno, desde aquí xa se ve algo. Vaya, susto no momento principal, veñen internet. Iso non se falla. Xente que lle xoga a lloguesa e que lle sala concentrada. Que é bastante difícil, ainda por riba con despistes. Pasamos por aquí debaixo, a ver que aparece por aquí. Pois nada, a ver se atopades o sitio. Se atopades o sitio da foto. Para os novos tamén, sabedes, se queredes ir ao punto de inicio, na bandeiriña que aparece aquí, se a marcades, ides ao sitio do principio, que é o que tedes que marcar no mapa. Porque iso pasa que a veces, cando te andes movendo moito, buscando pistas, perdes a referencia do lugar. Para iso está a bandeira esta. Vale, a ver que sitio é este. Eu vim para aí que poña algo de Conso, onde que estaremos en Santiago. Sí, cerca desa zona de Conso. Estábamos aí, moi precisos aquí, buscando o sitio exacto. Cornes, Casa de Asociacións Antiga Estación de Cornes. A antiga estación de Cornes de ferrocarril estaba aí, non sabía, por aquí. O primeiro tren que foi Cornes Carril partía de aí, unía Cornes con Carril, que tampouco era Vilagarcía aínda, así que historia tamén. Sorse en cabeza con, bueno, pouca diferencia con respecto a Taco, Pablo, Vainilla, Ampefi e Ludetea. Imos coa última ubicación. E esta ubicación podía pasar isto. É dentro dun sitio.
Pois a buscar aquí. O bo que un pode moverse fora ou dentro, como un prefira. Pero é curioso que aparece así como, non? Un canón e un soldado que parece dos franceses, precisamente falamos antes dos franceses. Falamos de Domingo Fontán e da Guerra da Independencia, a Guerra do Francés, como se chamou tamén naquela época, e resulta que parece, non sei se me equivoco, parece un dos soldados franceses. Lera algunha vez que os traxes dos soldados franceses non eran precisamente os máis acaídos para unha guerra, porque así eran fáciles de ver. É dicir, que a veces a moda e a funcionalidade van por camiños distintos. O estilo está ben, pero antes está a sobrevivir. A ver se atopar o sitio. Atopar, se é un museo, atopar o lugar exacto dentro dun edificio, pois máis complicado que nunha rúa. A ver que pasa. A ver onde estamos. Ferrol outra vez. Ose saiu bastante Ferrol. Saíron escolas, institutos e un museo naval da Armada. A foto ben marcada aquí non quere decir que teña que ser aquí. A mellor é ese edificio. É o malo disto, que a mellor a ubicación non coincide moito co lugar. Pero bueno, atopaste todos o museo do que estábamos falando. Vale, Sorse en cabeza, quedou líder, que gañou esta partida moi ben para Sorse, Taco, Pablo, Ampefi, Vainilla e Ludetea. Sumamos os puntos para Sorse, 20 puntos máis, 257. Taco, 10 puntos para Taco, 309. 5 para Pablo, 751. E un punto para Ampefi, 852. E imos co Battle Royale. Xa son as 9:22, así que nova partida gañada para Sorse, gañou as dúas últimas. E imos con Battle Royale, imos cambiar aquí o modo. Battle Royale distancia. Cambiamos o mapa. Podía ser tamén este das 7 cidades, pero non xogamos o de toda Galiza. Así que pode sair tamén rural. Moito tempo ali, pois aí ven Vainilla. Se no último sitio, quizás. Vale, convido os xogadores, deixademe facer isto únicamente, pois alguén máis queira entrar na última, que a veces hasta ahora hai máis xente que non pode estar antes. Este Battle Royale, así que xa sabedes, eliminatorio, cada ronda vais eliminando o que marque máis lonxe. Na primeira, como xa digo sempre, marcade calquera lugar, porque o eliminado vou ser eu, así que vos continuades. Pero na seguinte sí que xa vos van ir eliminando. Imos empezar o xogo. E vou quitar a musiquiña, porque senón é moita música. Neste primeiro, xa vos digo, poder marcar calquera sitio, marcade, eso sí, non deixedes embarcar, porque ides pasar igual a seguinte rolda, eu non marco, o eliminado son eu. Eu estou dentro da partida como non participo. Así que a primeira válenos como de adestramento. A partir de aí sí que xa é eliminatorio. As persoas que queden nas 3 últimas son as que consiguen puntuación. A persoa que gañe 30 puntos, a segunda 15 puntos e a terceira 5 puntos. E así rematamos a xornada en tempo. Marcade calquera sitio que, xa digo, tanto tempo, porque aquí o máis afastado vou ser eu, porque afastado é o que non marca, claro. Se non marcades tamén quedades eliminados, eso sí, avisovos que tedes que marcar en calquera sitio do mundo tanto tempo se queredes pasar a seguinte rolda. Vainilla non marcou, non sei se vai marcar ou mellor está agora pendente da partida. Pode ser. Vale, eu eliminado, eu observo. En 8 segundos ven a segunda rolda. Agora sí que xa seguides vos. E agora sí que é eliminatorio. Quen marque máis lonxe, como vistes, o que marque máis lonxe do sitio queda eliminado. Tedes 3 intentos, podedes marcar en 3 sitios diferentes.
podes marcar unha vez e, pois, outro sitio. É distinto, é bastante distinto ao modo que estivemos xogando ata agora, nestas últimas partidas. A vexo que Vainilla pasou igual, non? Vainilla ou marcou a tempo, non sei como foi. Ese quedaba fora. Música de tensión de Battle Royale GeoGuessr. Pefi marca. Últimos segundos para marcar. Aí aparece vos a clasificación de quen está máis próximo. Informa vos da distancia que tedes con respecto aos que están por diante, por detrás. Agora mesmo Vainilla entrou no último momento. Quedou fora Ludetea, porque marcou máis lonxe. Marcou máis ao norte e era entre Celanova e Allariz, por aquí. Vale, seguinte lugar. Quedan Taco, Ampefi, Pablo, Vainilla e Sorse. Pois nada, que coídate moito, Ludetea. Vémonos aquí ou nos teus directos, que sempre son moi entretidos. Chao. Moi boas, Farón, que tal? Chegas aquí para o desenlace do Battle Royale de hoxe. Está aí Taco intentando entrar, intentando enganchar aí. Vainilla, Taco. Entrou Vainilla aí no último, Vainilla está entrando aí no límite. Quedou Taco fora, pero creo que na última milésima de segundo. Onde era isto? Castro de Rei, Meira. Por aí. Achis, Vainilla aí, cuidado con él, no Battle Royale. Dalle no último momento para que non che dé a oportunidade de reaccionar, Domina aquí a técnica o Vainilla, Cando te confías, chas. A ver que sitio é este. Letreiros hai por aí, letreiros de estradas. A ver. En que parte estamos? Ampefi xa marcou. Conserva aí as outras dúas guesses por si acaso. Non as gasta. Pablo, Vainilla e Sorse agora mesmo están aí a ver que entra. Sorse marca, tamén entra. Esta é Repe. Pois repetiuse aquí esta. Si apareceu, pero non sei se foi a soame aparecer a estación. O lugar, sí, claro, sí, o lugar sí é repetido. Estábamos na estación da Portela, non? Portela, sí que aparecía a estación da Portela no mapa de estacións, non? E aí estaba marcado. Quedou Vainilla neste caso fora, así que Ampefi, Pablo, Sorse son os que quedan. Son os que van conseguir os puntos. Agora imos ver como se reparten os puntos. Quen leva os 30, quen leva os 15, quen leva os 5 de Ampefi, Pablo e Sorse. A ver esta estrada onde nos leva.
por onde imos. Aquí hai letreiro, así que miren os letreiros e van ao letreiro, vale, sí. Non está mal. Hai algunha pista por aí. ...30 segundos. Marca Sorse. Gasta a súa primeira bala. Marca Ampefi. Ampefi queda máis próximo do lugar que Sorse. E agora queda Pablo. Pablo no primeiro intento non entra. Quere dicir que Ampefi e Sorse están máis próximos. Pablo volve a intentalo. Sorse e Ampefi tamén, por se acaso, non quere quedar fora. Tamén marcan as súas. Queda Pablo fora. Estábamos en Ribadavia. Non, Ribadavia non. Estamos en Vigo de Teatro e se pensa que é Ribadavia. Mostra de Teatros, Fornelos. Está entre Ponteareas. Salvaterra, que poño no letreiro de antes. Salvaterra. Vale. E esta é a última, porque é a final. E agora aquí na final, xa digo, pode ser por 1 milímetros. Pode haber 1 milímetro aquí. Pode ser que aquela cousa. 5 puntos para Pablo, xa só notamos. 756, e agora vamos ver como facemos cos 30 e cos 15 do Battle Royale de hoxe. É un mapa de toda Galiza, pode salir calquera sitio de Galiza. Urbano, rural. Últimos segundos, Ampefi e Sorse están aí coas pistolas preparadas. Bueno, aquí foi, sabedes, por nada, por metros. Estamos na Rúa de Santo Domingo, Ourense. Por nada, por moi pouquiño, pero Ampefi leva aquí o Battle Royale de hoxe vaise para Ampefi, eses 30 puntos, 15 para Sorse. Moi ben, pois sumamos os puntos para Ampefi, 30 máis, son 882, 15 para Sorse, 272. Así que así terminamos a xornada de hoxe. Ampefi, moi ben por el tamén, aí diría a todos, moi ben xogado por parte de todos. Como sempre, pois son as 9:30 xa pasadas. Gracias por vir por aquí, por pasarvos, xa sabedes cal é a cita, sabedes o horario, xa estades habituados, xa sodes clásicos desta canle. Así que non hai moito máis que dicirvos, nada máis que a próxima semana pois estaremos por aquí o próximo xoves, día 25 de abril, a ver que facemos. Non, gracias a Día de Farón, gracias a ti, bueno, un pouco a todos, dámonos as grazas entre nós, gracias por pasaros por aquí, porque senón sería isto un pouco inútil, non? Facelo sin ninguén. O de sempre que vos digo, cuidados moito, moita saúde, moita alegría e moita felicidade. Vémonos o próximo xoves. Boa noite, chao. Viva Ourense, Pontevedra. Viva Cruña, viva Lugo, viva Ourense, Pontevedra. Que vayan pro carallo os ladróns da nosa terra. Que vayan pro carallo os ladróns da nosa terra. La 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 la.
este pandeiro que toco por moito que repenique. Este pandeiro que toco por moito que repenique. Non teñas medo que raxe, que de coiro de cacique. Non teñas medo que raxe, que de coiro de cacique. Ua, la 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 la. Ua, la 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 la. Ua, la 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 la. Para peixe fresco Vigo, para choco Redondela. Para peixe fresco Vigo, para choco Redondela.